será se se cumpren as condicións, se están as solicitudes ben feitas. Por suposto que sí, e intentaremos ser o máis áxiles posibles para poder facelo. Pero a experiencia me remito. En Barcelona xa funcionan. En Barcelona reducise os contratos de alugueiro un 18%. Nos Países Baixos, que foi onde empezou toda esta tendencia, un 38% menos de contratos de alugueiro. Por iso a Xunta de Galicia di, alá os que queiran creer nesta figura e non queiran facer nada máis, nos imos intentar ser eficaces e responsables. E pensar que a solución non pasa por persistir en medidas que fracasaron. A nosa resposta ten que ser outra. Incrementar o número de vivendas dispoñibles e, por suposto, para iso o máis eficaz é construílas ou poñer as condicións para que se poidan construir. É coñecido xa a nosa aposta que imos cumprindo paso a paso en cada Consello da Xunta de Galicia de duplicar o parque público de vivendas, pasar de 4.000 a 8.000 neste 4 anos. Xa temos 2.000 en marcha. Tempo histórico é posible gracias a, primeiro, unha coordinación administrativa, a unha vontade política e tamén en disposición de fondos. Triplicamos os orzamentos de vivenda neste ano 2025. Pero non é a única medida, hai máis. Estamos a facilitar solo tamén para, confiando na colaboración público-privada, para que se construían 20.000 vivendas protegidas e 5.000 libres a través da nova figura, valiente figura, meditada figura, dos PIA residenciais, que van a axilizar moitas cousas evitando todas as trabas urbanísticas que ata agora existían. Tamén estamos dando avais para que os mozos compren vivendas no mercado ou calquera persoa que adquira vivenda protegida non teña por que poñer a entrada. O bono Emancípate, de enorme éxito, máis de 3.000 solicitudes ata o día de hoxe para pagar os primeiros gastos derivados de mudarse, moitas veces, casi sempre, a unha primeira vivenda propia. Máis facilidades para a conversión dos locais comerciais en vivendas, sin ter que modificar o pesón, sin trámites urbanísticos moi engorrosos que antes obstaculizaban todo isto. Menos impostos para comprar estes baixos, para comprar e rehabilitar inmobles destinados ao alugueiro. Reducir a mitade os prazos de tramitación do novo solo residencial para vivendas protegidas. Dar un prazo excepcional de 3 anos para recuperar os edificios inacabados que a crise deixou en tantos concellos galegos que podemos ver eses esqueletos, sempre e cando se adiquen, se xa había urbanísticamente, a vivenda protegida. Crear unha sociedade de vivenda pública de Galicia. Dito e feito, en Galicia xa está funcionando, xa está promovendo vivendas, agora mesmo que será unha realidade en pouco tempo. Temos esa mesma promesa dende o Goberno Central que a día de hoxe sigue sendo, xa van moitos meses, simplemente unha promesa. Elevamos os límites de renda para que máis persoas poidan acceder a unha vivenda pública ou protegida. Declaramos protegidas permanentemente as vivendas que teñen esa protección de inicio. E, señorías, imos seguir construindo unha Galicia que sexa fogar para todos, independentemente da súa idade ou nivel de ingresos, axudando os de menos ingresos para que isto poida ser unha realidade. E por iso seguiremos tomando medidas para que cada vez haxa máis vivendas dispoñibles. E hoxe lles anuncio que lanzaremos de xeito inmediato un novo programa de axudas para rehabilitar, renovar e asegurar inmobles baleiros que vayan sair ao mercado de alugueiro. Animar os propietarios, darlles seguridade, deixar de amenazalos e deixar de culpabilizalos. Ese é o camiño, e non o contrario. Ese é o camiño. Estes contratos terán unhas condicións, deberán ser dun mínimo de 5 anos, as axudas terán de media 12.000 euros e poderán ser aínda superiores cando os alugueiros sexan a xente moza ou a familias con fillos pequenos. E falando de familias, coñecemos como é a distribución demográfica en Galicia. Un de cada 4 galegos ten máis de 65 anos e a previsión é que no ano 2050 sexan un de cada 3. O número de fillos por muller se mantén prácticamente inviable no último cuarto de século, pero é certo que pasaron de nacer en Galicia 18.000 galegos o ano a apenas 14.000. Isto é unha realidade e, polo tanto, unha realidade que hai que afrontar. Ningún goberno pode obligarlle, faltaría máis, a ninguén a ter fillos. Ora, eso sí, todos os gobernos estamos obligados a brindar o máximo apoio a todas as persoas que toman esta importantísima decisión, que vai cambiar, por suposto, as súas vidas para ben, pero tamén vai cambiar para ben o porvir de todo o país. É un orgullo que en Galicia sexamos pioneiros e referentes a nivel nacional e incluso europeo en algunhas medidas de apoio á familia. A primeira lei de impulso demográfico,
A tarxeta Benvida xa se beneficiaron 111.000 familias, a oferta máis amplia de España en reproducción asistida dentro da sanidade pública, a protección da saúde infantil, máis que en ningún outro lugar del mundo, pioneiros a nivel mundial no calendario de vacinación infantil e no cribado neonatal, pero non hai que conformarse con todo isto e, polo tanto, hai que seguir facendo esforzos. E anuncio que no vindeiro curso imos poñer en marcha un proxecto piloto para administrar nos colexios a vacina intranasal da gripe e ampliar dos 5 aos 11 anos o teito de idade para inmunizarse mediante esta vacuna. Evitar un pinchazo que nunca é agradable e que probablemente servirá para elevar os grados de inmunización dos nosos rapaces e rapazas. E, señorías, unha Galicia próspera, unha Galicia calidade ten que ser unha Galicia en igualdade. E, por lo tanto, todas as nenas en Galicia deben ter a certeza e a seguridade de que poderán ser o que elas desexen, exactamente e nada máis e nada menos. Sen tópicos, sen rancios estigmas, sen teitos de cristal. Digo, Galicia calidade e Galicia igualdade tamén. E esa igualdade hai que forzala con esforzos dende a Xunta de Galicia. Esforzos que se esforzan desde a escola. Acabamos de poñer en marcha un programa innovador nos institutos que se basea en testemunhas directas de víctimas de violencia machista que explican a súa experiencia directamente e a cara aos alumnos. Igualdade que se forza con iniciativas reais. Programa EMEGA para axudar as mulleres emprendedoras, liñas de axudas en sectores masculinizados para que poida haber máis mulleres. Igualdade que se forza destinando máis fondos que nunca en materia de igualdade, moitos máis que na época do bipartito. Por suposto, temos que desterrar, porque iso tamén é igualdade, a violencia machista. Non só as súas manifestacións máis dolorosas, máis horribles, cando morre unha muller, un asesinato neste ano, Josefa Fariñas, senón tamén simplemente os atisbos, as mostras, o que ás veces é o principio de algo moito peor. Ningunha muller debe vivir con medo, resida onde resida. En Galicia dispoñemos xa de 84 centros de información á muller. Sirven a 200 concellos e atenden a máis de 16.000 galegas cada ano. Pero é certo que todavía hai unha terceira parte de concellos que non dispoñen deste servicio e, polo tanto, anuncio que a Xunta de Galicia porá en marcha 4 centros de información á muller móviles, un por provincia. Para que? Para percorrer os concellos rurais, identificar posibles casos de violencia machista e axudar as víctimas. E estes centros móviles acudirán tamén os centros de ensino, especialmente os 7 campus universitarios galegos para informar e asesorar. Asesorar e mellorar a educación, señorías, e a educación é a chave que abre as portas do futuro e por iso estamos tan orgullosos do sistema en Galicia. Fómolo construindo, paseniño, pero cun objetivo claro durante todos estes anos. E á vista están os datos. Galicia é a terceira comunidade con máis profesores por alumno e temos en marcha medidas para ir mellorando aínda máis estas ratios. Somos a comunidade coa estabilidade máis alta entre os docentes, coa máis baixa taxa de interinidade. O 93% dos concellos galegos teñen un colexio de infantil e primaria, frente ao 55%, 93 frente ao 55% da media nacional. E contamos coa rede de transporte escolar máis extensa de España para darlles servicio. Dispoñemos tamén dun plan de arquitectura pedagóxica que vai supoñer o investimento de máis de 500 millóns de euros na construción ou renovación, grandes renovacións de moitos centros escolares. A nosa educación é referente de inclusión. Isto temos que facer sentir especialmente orgullosos. 91% dos alumnos con necesidades especiais están matriculados nun centro ordinario e despois existen excelentes centros de educación especial cando se precisa dunha atención máis singular. Formación profesional está a medrar a un ritmo sen precedentes e isto é fundamental en moitísimos aspectos. Hai o dobre de alumnos que no ano 2009 e o triplo de empregabilidade. En formación profesional dual, prácticamente empregabilidade total. Nos conformamos? Non, hai que seguir avanzando. Estamos implantando programas para orientar aos alumnos que poidan estar tentados ou só fixeron de abandono escolar e iniciativas para ligar aínda máis estreitamente as ensinanzas da FP coas necesidades do mercado laboral. Esta é a clave e o que explica este enorme auxe, se dobrou, como xa digo, a factura na FP nos últimos anos.
E, por suposto, hai que seguir apostando por unha educación gratuita, como estamos facendo, pioneiros. Non hai ningún outro sitio en España, ninguna comunidade autónoma, na que se poida entrar dende o principio casi gateando nunha gardería e sexa gratuita para as familias, para os pais e nais, e se poida salir cun título de formación profesional ou universitario, o que cada un quera, se un se esforza, debaixo do brazo, sin ter que abonar un solo euro. A universidade, señorías, en Galicia é gratuita. Outros o prometeron. Outros o anunciaron e, por suposto, xa se lles esqueceu. Era un dos compromisos do debate de investidura do presidente Sánchez, polo que todavía estamos esperando a que se digne falar algunha vez máis daquele anuncio que fixo. En Galicia o anunciamos hai un ano e en Galicia xa funciona. Galicia cumpre dito e feito. E creo que isto hai que poñelo en valor. E estou orgulloso de que esta aposta dé os seus froitos. O abandono escolar caeu a menos da metade en 15 anos en Galicia. Creo que este é un dato moi importante. O informe PISA nos sitúa por riba da media dos países desenvolvidos en todos os ámbitos e destacamos especialmente en ciencia, logo falarei dela, e en pensamento creativo. Queremos que Galicia siga brillando tamén en educación. Un sistema educativo que sirva para o que ten que servir, que é para formar as persoas e reducir as desigualdades, e que todos os nenos e nenas, independentemente da contorna na que nacesen, teñan as mesmas oportunidades. Contamos xa cun modelo de adquisición de libros de texto e material escolar xusto, dos máis xustos que existen, dos máis equitativos. Un sistema que está adaptado a distintas realidades dentro das aulas e baseado na renda, e, polo tanto, que apoia a quen máis o precisa. Pois ben, queremos seguir avanzando, reforzar esta concepción, estendendo este modelo a máis persoas, das clases medias, que actualmente non están a recibir ningunha axuda neste eido. Por tanto, anuncio que Galicia vai implantar, xa para a vindeira declaración da renda, unha nova desgravación por compra de libros e por compra de material escolar. Para que? Para que os fogares de entre 10.000 e 30.000 euros de renda anual per cápita poidan descontar ata o 15% do gasto e ata un máximo de 105 euros por alumno. 105 euros por alumno. E, por suposto, seguiremos pola senda ao plurilingüismo, que é unha riqueza. A Comunidade Autónoma de Galicia xa é, de todas as de España, a que ten mellor nivel de inglés nos seus alumnos. Hai que seguir avanzando. Este é un camiño importantísimo. Hai que seguir dando unha educación digital razoable e proporcionada. Non hai que delegar, por suposto, nas pantallas dos ordenadores a formación dos máis pequenos, pero tampouco podemos obviar, facelo sería demagóxico e irresponsable, que vivimos nun mundo digital, cada vez máis digital, e, polo tanto, os nenos e nenas deben coñecer as oportunidades e tamén os riscos que ofrece toda a tecnoloxía. E, polo tanto, a primeira lei de educación digital de Europa será unha oportunidade para todo elo. Garantiremos unha educación falada ao plurilingüismo, por suposto, que impulse o galego, tendo en conta os cambios sociais. Volverei máis adiante sobre esa cuestión, pero non quería deixar de mencionala no apartado da educación. E seguiremos avanzando pola ruta, por suposto, dunha educación respetuosa con todos os pequenos e que o acoso escolar este totalmente desterrado. Este mesmo ano, Galicia vai crear unha rede de centros contra o acoso escolar, para seguir construindo, dispoñendo, tendo, mantendo, fomentando, presumindo de colexios e institutos libres deste tipo de conductas, que non refliten en absoluto nin o que somos nin o que queremos ser, e cando se produzan hai que erradicalas de xeito absolutamente radical. Radical. E como os nosos cativos convertesen en persoas mellores no sistema educativo, teñen que complementar todo isto coa súa educación no tempo de lecer. Na parte que lle corresponde, por suposto, aquí hai unha parte moi importante responsable do seu entorno, das súas familias, das súas persoas máis cercanas, pero nós tamén temos que facer a nosa parte. Polo tanto, a semana que ven xa vai abrirse o prazo de inscripción para a campaña de verán 2025 que bate un ano máis o récord de prazas. 11.600 prazas disponibles para a nosa xente moza en campamentos, en campos de voluntariado, en todo tipo de formatos para satisfacer todo tipo de gustos e inquedanzas. Señorías, paso ao apartado da sanidade. Non hai mellor investimento
que o investimento en saúde. Témolo clarísimo. Por iso, este ano, e xa van varios anos seguidos, volvemos a marcar un récord en canto á cifra de investimento en sanidade pública dos orzamentos da Xunta de Galicia. Hai moitos exemplos que podían desglosar todo isto. 160 millóns de euros nos últimos anos invertidos en construir e mellorar máis de 130 centros de atención primaria. Desde o ano 2009 inauguramos a 2 grandes hospitais e impulsamos a renovación en profundidade de todos os demais. O último, o que está en construción ahora mesmo en Coruña, máis outros que todavía están en construción. Avanzamos cara a un novo modelo de atención primaria cos centros integrados de saúde. Xa funcionan en Lugo e Lalín e pronto abrirán as súas portas en Vigo e estamos impulsando outro en Ourense. Apostamos pola innovación sanitaria e polos investimentos en alta tecnoloxía. Os hospitais contan con 10 equipos de cirurxía robótica, xa fixeron máis de 5.000 intervencións. Estamos impulsando a unidade de fabricación de terapias avanzadas contra o cancro e estamos construindo o Centro de Protonterapia aquí en Santiago de Compostela, que será referente no norte de España, e volvo aquí a decir, frente a algunhas críticas absolutamente inentendibles, absolutamente insustas, volvo a poñer en valor a axuda, a cooperación e a man tendida da Fundación Amancio Ortega en todos estes temas, e quero dicilo aquí públicamente, recoñecelo e pedir un aplauso para o labor que están facendo. Bueno, lamento moitísimo que para os grupos da oposición este esforzo non merezca ningún aplauso. Eu teño claro que, frente ao esforzo enorme que estamos facendo dende a Xunta de Galicia, as colaboracións fundamentais sempre van ser benvidas. O teñen claro tamén en comunidades que goberna o Partido Socialista, pero, como sempre, o Partido Socialista aquí é absolutamente diferente. Lamento que sexa así e que vexamos unha proba máis. Hai cousas que non dependen de nós. Decía que hai moitas cousas que nós podemos facer e outras que non dependen de nós. O Goberno Central parece ser que o único que a día de hoxe, como non ten esa responsabilidade, non se decata de que a sanidade en toda España ten un problema de recambio xeracional. Yo estamos dicindo todas as comunidades autónomas, todas, as gobernadas por todos os partidos políticos, especialmente en determinadas especialidades. Ala eles, si es costa tanto recoñecer algo que está na súa man solucionar, non respecto ao coste que asumiríamos as comunidades autónomas, pero sí respecto ás decisións que hai que tomar. Malia iso, nós seguimos traballando e estamos facendo, o Sergas está facendo un traballo moi considerable, admirable, diría eu, para responder ao enorme reto que supón o envellecemento da poboación, por exemplo, a súa dispersión, o incremento da demanda, especialmente en atención primaria. Señorías, isto está dando os seus froitos. No ano 2024 reducíronse as esperas e aumentou a actividade asistencial en todas as áreas da sanidade, nas cirurxías, nas consultas e nas probas diagnósticas. En cirurxía, por primeira vez superamos as 200.000 operacións nun único ano, 30.000 máis das que se facían hai apenas 10 anos. En consultas co especialista, o tempo medio de espera baixou de 73 a 61 días. Ten que seguir baixando, por suposto, pero baixou, sen ninguna dúbida. 12 días menos dos que había hai un ano. Somos a segunda comunidade que menos agarda para unha consulta médica. E respecto ás probas diagnósticas, no ano pasado, 2024, creceu a actividade máis dun 4% e reducirse en máis de 6 días o tempo medio de espera. Señorías, vou non decir unha vez máis, frente ás críticas desmesuradas, exaseradas, que se clasifican por si mesmas, frente á politización que moitos intentan no ámbito da sanidade, eu recoñezo, sempre o dixen, o teño clarísimo, e o primeiro que digo sempre que hai cousas que mellorar, que claro que non todo está ben, que claro que non todo é perfecto. Pero tamén digo unha cousa, firmemente convencido, a sanidade do ano 2025 é mellor que a do ano 2024. E traballaremos, faremos todo o posible, así será, para que a do 2026 sexa mellor que a do ano 2025. E así cumpriremos co noso deber e estea á altura das necesidades e demandas das galegas e dos galegos. Seguiremos avanzando en sanidade preventiva cos cribados, seguiremos avanzando en saúde mental, duplicamos o número de profesionais especializados en saúde mental nos Sergas, investimos este ano 28 millóns de euros en programas específicos de saúde mental e contrataremos 35 novos psicólogos clínicos durante o tempo que nos queda de legislatura para a sanidade pública galega. Avanzamos tamén a atención sanitaria a persoas maiores dependentes. Anúnciolles que nos vindeiros meses
Poñeremos en marcha un plan piloto e, se ten éxito, como xa agardamos, estenderémolo para atender a doentes con patoloxías crónicas complexas e avanzadas que están nunha residencia ou recibindo coidados dun familiar na casa. Farémolo dende un enfoque multidisciplinar, tanto sanitario como social, e estamos seguros que se verá a mellor. Empezaremos o plan piloto dun distrito sanitario e o estenderemos, se ten éxito, que agardo que sí, o resto da área sanitaria xeográfica galega. Dependencia e discapacidade. Dependencia e discapacidade. Aquí as cifras, señorías, tamén hai moito que facer, por suposto, pero falan por si solas. Viviu unha rapidísima expansión dende o ano 2009. Así tiña que ser. Pero hai que poñelo en mérito. Investimos 4 veces máis en dependencia, en atención á dependencia, que no ano 2009. Atendemos 5 veces máis persoas dependentes e contamos co triplo de prazas públicas en residencias. 16.000 a día de hoxe, e ten que seguir medrando, por suposto. Tamén para os mellores que están nas súas casas, recordarán que no último debate de política xeral, ano 23, non hai 2 anos, anunciei a posta en marcha dun bono, chamámoslle de 5.000 euros, bono coidado, para as persoas que coidan a un familiar na casa. Dito e feito, hoxe en día o están recibindo 23.000 persoas en toda Galicia. Galicia aquí cumpre tamén. E frente a este logro, un recoñecemento. Xa o dixemos cando presentamos o plan de choque, chamámoslle, para as valoracións de dependencia. Hai moitas persoas maiores ou con discapacidade que esperan máis tempo, vou dicilo directamente, do tolerable para recibir a súa valoración. E o primeiro é pedir disculpas a esas familias que aínda siguen esperando. Iso ante todo. Pero, ao mesmo tempo, decir que non estamos de brazos cruzados. E creo que o saben, polo menos o saben esas máis de 32.000 persoas que saberon como se resolvía nestes 3 primeiros meses o seu expediente que estaba pendente esperando hai moito tempo. Empezamos o 1 de xaneiro con ese plan de agilización e simplificación dos trámites. Xa digo, non chegou a 110 días, que os datos que teño xa logramos máis de 32.000 resolucións, que é un 70% máis que o ano pasado. Evidentemente, había que mellorar, o recoñecimos e o estamos facendo. E teño que dicilo, isto non é aínda a meta, temos que facelo aínda mellor, pero creo que é razoable e creo que é unha demostración de que cando hai un problema, algúns teorizan, algúns denuncian en fan demagoxia e outros, a Xunta de Galicia actúa. E actuar tamén é seguir reforzando aínda máis o servizo de axuda no fogar en colaboración cos concellos. Estamos en plena negociación coa Federación Galega de Municipios e Provincias. Hai apenas 3 anos chegamos a un acordo para aumentar a cantidade e agora a previsión é volver a aumentala para que un servicio fundamental, imprescindible a día de hoxe, se poida seguir prestando. Somos conscientes agora mesmo de que é un problema grande para moitos concellos. Agora, volvo a dicilo, vai ser imposible directamente, poder chegar a unha solución sostible se o Goberno central non cumpre a súa parte. A débeda acumulada do que tiña que pagar por unha lei do Goberno central e que ainda non pagou xa supera os 2.500 millóns de euros. O ano pasado baixouse a aportación respecto do que tiñamos no ano 2023. Por lo tanto, cando escoitamos a algún ministro por aí decir que xa cumpriron con Galicia, de que nos queixamos, pois lle digo, ese mentira, temos razóns de sobra para queixarnos. 2.500 millóns de razóns para queixarnos por ese tema. Pero como a parte de queixarse hai que traballar e cumplir, nós imos seguir traballando. E hoxe, señorías, anúnciolles que Galicia vai desenvolver ao longo desta legislatura un plan de construción de residencias, o plan máis ambicioso da historia de Galicia. Imos crear 24 centros con 1.800 novas prazas de atención aos maiores en concellos de menos de 5.000 habitantes nesta legislatura. Isto vai permitir traballando man a man co sector, incrementar preto dun 15% as prazas actuais, crear un milleiro de postos de traballo no sector sociosanitario e ampliar a cobertura residencial a moitas localidades, a moitos pequenos concellos que neste momento non contan cun centro e o demandan porque o necesitan.
Isto é futuro, señorías. E o futuro necesita certezas. Neste camiño que fomos construindo ao longo da nosa historia, aínda quedan por coroar moitas metas, sin ninguna dúbida. Todos o sabemos. Conseguimos moito, aínda que a algún lles coste recoñecelo. E hai que conseguir moitísimo máis. O noso país agocha enormes cantidades de talento en todos os aspectos, tamén nos seus investigadores. Investigadores que están traballando nas universidades, nos centros singulares, en centros públicos, privados, que están conseguindo día a día importantes logros, importantísimos, ás veces sin o necesario recoñecemento, pasan desapercibidos, non se lles dá o valor que realmente teñen. Nos confiamos neles, somos a comunidade que máis está a medrar o investimento en I+D+I. Estamos liderando a compra pública de innovación en toda España, cunha porcentaxe moi grande, máis da metade de todo o que se captou en España. Vimos de dotarnos dunha folla de ruta que presentamos hai pouco tempo no Consello da Xunta e despois o sector, o Plan de Investigación e Innovación Horizonte 2027, cun investimento de máis de 1.300 millóns de euros, que se di pronto. E, ademais, aparte de fomentar e reter o talento investigador en Galicia, queremos salir a captalo fora. Esa sociedade que acabamos de crear para captar o talento moitas veces galego que está traballando polo mundo e que quere volver, e outro que non é galego, pero non lle importaría, estaría desexando traballar en Galicia, hai que salir a buscalo. A investigación co ADN galego e, por tanto, esa fundación se poñerá a traballar, agardo que tamén coa colaboración do sector privado, para incrementar as posibilidades de éxito. E para enmarcar todos estes esforzos e dotarnos das mellores ferramentas en I+D+I no ecosistema galego que estamos construindo, anuncio que xa comenzamos a traballar neste ano nunha nova Lei de Ciencia e Innovación de Galicia, que estará á altura da legislación máis punteira de Europa neste ámbito, porque queremos ser punteiros neste ámbito. Non é coincidencia que poucas semanas despois de que este Parlamento aprobase a primeira Lei de Inteligencia Artificial que se aproba nunha comunidade autónoma e en toda Europa por parte dunha rexión para garantir que o seu uso contribúe a unha administración máis útil e máis eficaz e a seguridade dos ciudadanos, non é casualidade que agora queramos dar este salto para ter certezas nun mundo dominado polas incertezas. Sería unha equivocación, señorías, pensar que os grandes avances que experimentou Galicia nas últimas décadas son irreversibles ou que non tiveron ningún custe. Nin son irreversibles, poden virar, especialmente algúns en calquer momento, e, por suposto, tiveron os seus custes. Por lo tanto, asegúrelles que a Xunta non se vai permitir relaxacións nin distraccións, nin caemos nos cantos de serea que invitan a deixar pasar as oportunidades para, a través da indefinición, de non mollarse, de non molestarse, de non equivocarse, aproveiten outros. Eu digo que coa confianza desta xente, o apoio deste Parlamento, o espero tamén dos grupos de oposición en cuestión fundamentais, propóñolles que sigamos a pensar nunha Galicia en grande. E pensar Galicia en grande supón afondar en cohesión e vertebración. Ningún dos nosos 313 concellos ten que sentirse descolgado dos avances colectivos. E para iso hai que ter máis infraestructuras de transporte. En eixos como Santiago Estrada estamos traballando, Lugo Monforte estamos traballando, Tuia Guarda estamos traballando, Costa da Morte estamos traballando, Brión Nolle estamos traballando ou Costa Norte estamos traballando. E outros moitos nos que traballaremos no futuro, cando culminemos estas obras, 9 de cada 10 galegos estará a menos de 15 minutos dunha vía de altas prestacións. E isto é un orgullo para todos. Temos que dotarnos de máis infraestructuras tecnolóxicas. O traballo en remoto supón oportunidades. Nómadas digitais son unha oportunidade e temos que atraelos hacia Galicia, especialmente hacia os pequenos concellos que ofrecen especialmente a calidade de vida que están buscando. Por iso hai que seguir cos plans para que as zonas máis afastadas da xeografía galega conten tamén con cobertura de datos. Estamos ahora mesmo nun plan que vai beneficiar a 210 aldeas nas que viven máis de 5.200 persoas e nas que todos estes nómadas digitais, aparte dos seus habitantes que teñen todo o dereito do mundo, poden fixalo como lugar de residencia. E hai que apostar pola mobilidade sustentable. En Galicia, xa os menores de 21 e os maiores de 65 non pagan o transporte, o autobús, o transporte público. Hai que seguir implantando melloras, hai que seguir avanzando e, por suposto, hai que seguir vertebrando a nosa terra. Nas competencias que temos, falei antes das grandes infraestructuras, aparte das tarefas de conservación que consumen moitos recursos, e aquí teño que pedir tamén
o Goberno central e vertebrar en materia de estradas se entende moito máis que en calquer outro aspecto. Ese traballo hai que facelo. Hai moitísima marxe de mellora nas conexións ferroviarias de Ferrol e Lugo, tantas veces afastadas e ignoradas por este Goberno especialmente, pero tamén polos anteriores, e hai que decilo. Nos enlaces con Portugal non sería de recibo que se chegara dende o lado da fronteira portuguesa o noso lado e que en Galicia, en España, seguíramos con todos estes estudios, todos estes proxectos, todas estas dilacións ás que o Goberno central nos ten tan acostumados. Galicia aí xógase moitísimo. As infraestructuras ferroviarias, as portuarias illados. Galicia tuvo que buscarse a vida para non quedar illado, non ser unha illa enerxética en canto gas e futuramente o hidróxeno. E ese illamento, teño que dicilo, se nos condenaba dende o Goberno central. Temos que pensar Galicia en grande, e pensar Galicia en grande supón protexer o medio ambiente. A nosa comunidade ten que seguir sendo líder en defensa da nosa biodiversidade e en loita contra o cambio climático. Todas esas empresas que están colaborando nesa alianza que hai coa Xunta de Galicia son unha boa mostra de que as cousas estánse facendo ben. Hai que cuidar o noso monte, unha enorme riqueza. Un monte ben xestionado e aproveitado e un monte protegido, un monte que non ten por que arder e por iso seguiremos apostando pola economía forestal, que é o sustento de moitísimas familias, especialmente en determinadas zonas de Galicia. Seguiremos apostando polas agrupacións de propietarios ao noso monte e tomaremos en tempo e prazo unha decisión sobre a motoria de eucalipto a que máis beneficie os intereses xerais de Galicia, escoitando a todos os afectados. E pensar Galicia en grande supón desfacerse das enferrusadas, hai que dicirlo así, limitacións partidistas que poden impedir un gran pacto pola lingua, e máis, que buscan impedir un gran pacto pola lingua. Na sociedade galega hai un amplísimo consenso que debe ter o seu refrexo a nivel político. Non pode ser que os consensos da sociedade, cando chegan á política, salten polos aires por intereses partidarios, partidistas e electoralistas. Con esa finalidade, a Xunta tomou a iniciativa, mantén a súa man tendida. A sigue mantendo, a pesar dos evidentes signos, das evidentes mensaxes que estamos recibindo dos do non, dos de sempre, que non lles interesa. E se non lles interesa, nos sí. Os retos da lingua son moitísimos. Hai que seducir a novos galegos para que adoten a nosa lingua, hai que penetrar máis en ámbitos da sociedade que aínda se lle resisten a nosa lingua, hai que reforzar as imensas pontes, as imensas oportunidades que plantexa o mundo da lusofonía. Hai que facer moitísimas cousas. E, ora, todo isto non se pode facer, ningún destes retos se solucionará utilizando a lingua galega como arma política, e quero dicilo aquí. E pensar Galicia en grande supón apostar pola nosa cultura, que é tan diversa como diversa é a nosa sociedade. Para cada gusto ten que existir, existe en Galicia esas industrias culturais pusantes que ofrecen un grupo de música, un produto visual ou un libro elaborado aquí, en Galicia, e que está á altura de calquer creación literaria, cultural, que se poida facer en calquera lugar do mundo. Non podo rematar esta intervención, o sei que é o día de San Xurxo, San Jordi en Cataluña, para animarles a que regalen todos vostedes, os seus seres queridos, un libro de literatura galega. Creo que sería unha boa mostra deste compromiso. E, señorías, pensar Galicia en grande tamén é promover o deporte, os enormes deportistas que temos en Galicia, tanto os de altísimo nivel, que provocan tantos momentos de orgullo, tantos momentos de satisfacción aquí en Galicia, como os centos de miles de rapaces, rapazas de todas as idades que fan deporte, que facemos deporte todos os días en Galicia. Unha sociedade saudable e chea de enerxía. Práctica deportiva de base. A Xunta investiu nos últimos tempos 14 millóns de euros en axudar tanto en instalacións propias como os concellos a que teñan en boas condicións as súas instalacións deportivas. E o deporte de elite, no que a nosa terra, como decía, existen motivos de moito orgullo, máis de 1.500 deportistas deste nivel, de alto nivel, que terán no futuro centro de alto rendemento en Pontevedra, o mellor dos campamentos base para todos eles. E pensar Galicia en grande é amar esta terra tal e como é, amala tal e como é, coas nosas particularidades, coas nosas diferencias, coa nosa historia que nos une moito máis que as diferencias, coas nosas ambicións individuais e colectivas, axudándonos mutuamente a levantarnos das caídas que as haberá, as houbo, as hai, as haberá, e tamén celebrando xuntos os acertos. Os grandes acertos son sempre colectivos e tamén son moitos.
E pensar Galicia en grande é gobernar coa vista posta non en hoxe, non en mañán, que tamén, nin en pasado mañán, e moito máis, no próximo ano, nos próximos anos, incluso nas próximas décadas. Hai que ser ben consciente de que as decisións axeitadas, as que hai que tomar, non sempre se reciben no inmediato, coa comprensión necesaria. O fácil é intentar facer o que dura 10 segundos, pero iso non é futuro, e iso non é pensar nos que teñen que vir detrás de nós. Pensar Galicia en grande é afrontar o futuro cunha mestura moi galega, realismo e optimismo, propia dos povos que prosperan. Hai que facelo en clave de sí, e sen deixarnos arrastrar polo que os de sempre e dende sempre se opoñen a todo, os do non por sistema. Iso non é pensar Galicia en grande. Pensar en Galicia en grande, señorías, é confiar na nosa terra e na nosa xente. Nada máis e nada menos. Confiar no que somos e no que podemos chegar a ser. Creo que o mundo aínda non sabe ata que punto Galicia e calidade son a mesma cousa. Eu lles pido que nos axuden a demostralo, todos xuntos e todas xuntas. Moitísimas gracias. Gracias, presidente. Suspendemos a sesión hasta as 16 horas. Boa tarde.